Moi bons días a todos e a todas. Sandra, Alba e María Elena son as tres mulleres que onte foron asesinadas en Valga polas súas parellas dunha delas. Son víctimas dun novo caso de violencia machista. Sandra, Alba e María Elena súmanse ás 40 mulleres que foron asesinadas no que levamos de ano e as 1116 registradas oficialmente dende o ano 2003. Con esta concentración e este minuto de silencio, a Corporación Municipal de Gondomar, os veciños e vecinas da nosa localidade, sumámonos á dor das dúas familias e amigos e solidarizámonos con eles. Ao mesmo tempo, queremos mostrar, unha vez máis, o noso rexeitamento enérxico e contundente á violencia de xénero, denunciala de forma alta e clara, porque cada vez que se silencian estes asesinatos, cada vez que se nega a violencia machista, están a legitimarse aos seus autores ou aos seus agresores. É traballo de todas e todos combatir esta violencia, acabar con ela. Non paremos ata lograr a súa erradicación, traballando dende a unidade e insistindo na responsabilidade e compromiso de todos os poderes públicos, organizacións e cidadanía, nesta loita na que as mulleres, as víctimas, terán o noso apoio e respaldo, aos seus asesinos, o noso profundo rexeitamento. A continuación, queremos un minuto de silencio para honrar a estas tres mulleres.